bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores medallistas da categoría kata benxamín masculino. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome? Xoel. Bion. André Castro. Iago Lorenzo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas e por facer tamén as catas. Contádenos, vos esperabades conseguiros esta medalla ou foi unha sorpresa? ¿Qué? Foi unha sorpresa. Sí. A mí sí. Un poquillo, pero bien. Foi unha sorpresa conseguir a medalla? Sí. Bueno, más o menos. Estades contentos de conseguir esta medalla, chicos? Sí. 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 Genial, pois a quen lle vamos dedicar? A quen lle dedicas a tua medalla? A mamá, a papá? A mi hermana mayor. Al Club Helenos. A toda mi familia. A toda mi familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e ata a próxima. ¿Qué? Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata benxamín femenino. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome?
Eu me chamo Andrea. Eu me chamo Emma. Eu me chamo Alma. Eu me chamo Noa. Bueno, chicas, o primeiro, darvos a noraboas 4 por facer tan ben as catas e conseguir estas super medallas. Estades contentas co resultado? Sí. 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 E para vos foi unha sorpresa conseguir a medalla ou xa o esperabades? Yo esperaba. Suerte daba. Sí. Sí. E contádenos, cal foi a cata que mellor vos saiu hoxe? A primeira e a segunda. Hansodan. A primeira. A primeira. Genial, chicas, pois nada, a quen lle queredes dedicar esta medalla que gañachedes hoxe? Eu, o médico que me curou o meu ollo. Eu ganhei de ouro. Eu ganhei de bronce. Eu ganhei de bronce. Bueno, chicas, genial, pois moitas grazas pola entrevista e noraboa a todas de novo. Hola. Moitas grazas, chicas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata alevín femenino avanzado. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Ariadna Álvarez Guadarrama. Laia Joñez González do Club Riverstone. Vera Quintas García do Club Gin Sport. Carmen Cendán Penín do Club Xiján. Bueno, chicas, o primeirísimo de todo, darvos a noraboas 4 por facer tan ben as catas e conseguir estas medallas. Supoño que estaredes todas moi contentas. Sí. Sí, moitas grazas. Sí, moitísimas grazas. Sí. Bueno, chicas, contádenos, cal foi a cata que mellor vos saiu hoxe? Non lo sé. Todas. Sí. Jean Godan. Jean Idan. Todas. Todas, carai, canto nivel, vexo por aquí, non? E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir?
Bueno, pensa un pouquiño, mentras preguntas demais. Ganar e participar. Poder estar cos meus amigos, poder competir contra os meus amigos, tamén despois estar cos coach e poder quedar de segunda, non me o esperaba. Competir e pasármelo ben. E por aquí? Lo mismo que Carmen. Genial, chicas. Pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla de hoxe? A mi familia, a mis amigos y amigas y a la gente que me quiere y que me anima. A mi familia y más a mi padre porque está malo de la espalda y fue quien me entrenó y a todo mi club. A mi chiño, a Caracán, a ti, a todo o colexio, a Ollín Sports, a Domi e a un neno do cole que se chama Carlos por axudarnos a non estar nerviosos. Aos meus amigos, a miña familia e a miña nai porque non pudo estar neste campeonato. Genial, chicas, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Hasta a próxima. Chao. Adeus. Adeus. Genial, chicas, muchas gracias. Pero, Analía, creo que no dije el club. No pasa nada. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata infantil masculino avanzado. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamo Mateo, veño do Ollín Sports. Borja González do Ollín Sports. Raúl e vengo do Riverstone. Hola, soy Xian Blanco y voy del club do Codo. Bueno, chicos, o primeiro gustaríame darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas e por facer tan ben as catas. Supoño que estaredes todos moi contentos. Sí. Sí, moitas gracias. Sí, moitas gracias. Estoy moi contento. Bueno, chicos, e contádenos, cal foi a cata que mellor vos saiu hoxe? Non sei, pero penso que o Godan ou o Empi. Hean Yodan. Fan Godan. Creo que Pinan Godan. E que foi o que máis vos gustou de viros aquí a competir? Pois poder competir, estar cos meus amigos. Estar con meus amigos e poder sair a competir. Estar con meus amigos e poder demostrar o que valgo. Pasarlo ben.
Por suposto, ao final aquí sempre pasamos todos xenial, xenial. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? Pois dedico ya aos meus pais, a miña tía, a miña irmá, os meus primos e os meus amigos. Pois eu dedico ao todo o meu club e aos meus pais, a miña irmá e a miña avoa que viño hoxe a verme. A miña nai e ao todo Riverstone e aos meus coach. Aos meus entrenadores, meus pais e meus avós. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e ata a próxima. Gracias. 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 Gracias, chao. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata infantil masculino iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu, Nicolás Piai Villaverde, viño do Gin Sport. Eu, Jacobo Vilar Ameijide, e veño do club Sijan. Bueno, chicos, o primeiro, darvos a noraboa aos dous por facer tan ben as catas e conseguir hoxe estas medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. Para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Foi unha sorpresa porque, non me esperaba moito. Eu o mismo, non esperaba chegar tan lesos e poder competir a este nivel. E contádenos, das catas que fixechedes hoxe, cal foi a que mellor vos saiu? Eu penso que foi Gian Idan. Eu tamén opino Nidan da final. Carai, sí que causou éxito esta cata, entonces. Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Pois a min ir pasando de ronda e que me deran a enhoraboa. A mí estar con mis amigos, participar, cando pasaba de ronda saber que outro amigo mío tamén pasou. Por suposto, ao final entre compañeiros sempre nos apoyamos e pasámoslo todos xenial, xenial. Bueno, chicos, pois a quen lle queremos dedicar esta medalla? Pois eu a toda a miña familia e aos meus amigos. Eu a meu coach, a todos os meus amigos, a mi familia e os profesores que axudaronme a chegar aquí. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Grazas.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata alevín femenino iniciación. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo me llamo Sofía. Yo me llamo Elena y vengo de Xixán. Candela y también de Xiján. Uxía y de Cedeira. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboas 4 por facer tan ben as catas e conseguir estas medallas. Supoño que estaredes todas moi contentas, non? Sí. Sí. Mucho. Sí. Bueno, chicas, contádenos, cal foi a cata que mellor vos saiu hoxe? Pinanxodan. Pinanidan. No sé. Sí. Pinangoda. Genial, chicas. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato aquí en Cedeira? Pues hacer los catas. Competir. Competir contra Elena. Subir ao podio. Genial, chicas. Pois, xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mamá, papá... A papá. A mi prima Paula. A mi prima Alicia que mañana es su cumpleaños. Os meus amigos. Genial, pois dende aquí, para todos eles, felicidades adiantadas para esa prima que vai estar de cumple mañán. Moitas grazas pola entrevista, chicas. Ata a próxima. Ata a próxima. Gracias. Chao. Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino máis de 34 kilos. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Luca e vengo de Escola Karate Franza. Eu chámome Álvaro e veño do Rembucán. Eu chámome Pablo Beceiro e veño do Rembucán. Eu chámome Pelayo Freire e vengo de Rembucán. Bueno, chicos, o primeiro gustaríame darvos a noraboa aos 4 por facer tamén estes combates e por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes todos moi contentos, non? Sí. Sí, moito contento, bastante. Bueno, como vos atopachedes nos combates de hoxe? Credes que foi moi difícil pasar as rondas? Ou credes que foron combates fáciles? Para mí intermedio. Fácil. Difíciles. Normalito. Difíciles, intermedios, houbo de todos, verdad? Un pouco de todo. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe a competir? Pelear contra el Rembucán. Lo que más me gustó fue estar aquí con mis amigos. Estar aquí con mis amigos. Estar aquí con mis amigos. Genial, e que aquí todos xuntos pasámolo super ben. Así que, chicos, a quen lle queredes dedicar a medalla que conseguistedes hoxe? A toda mi familia e a mis entrenadores. A toda mi familia e ao meu club. A meu pai e a miña nai. A toda mi familia e a mi madre. Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Ata a próxima. Gracias. Grazas. Moitas grazas. Moitas gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de ouro na categoría de comité alevín femenino máis de 32 kilos. Moi boas tardes. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? O meu nome é Ariadna e veño do club Mizukami. Bueno, Ariadna, o primeirísimo, darte a noraboa por conseguir esta supermedalla de ouro. Supoño que estarás moi contenta. Sí. Para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabas?
Pois xa o esperaba. Xa o esperabas, carai. Entonces eras toda unha experta nas competicións, non? Sí. E crees que foron difíciles os combates de hoxe ou resultaronche fáciles? Fácil. Fáciles, sí, señor. Estabas nerviosa antes de salir ou non? Non. Nada de nada. Temos aquí a nosa maior experta en kumite. Bueno, Ariadna, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? Pois aos meus profes de karate e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite infantil masculino máis de 45 kilos. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas super medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Fabio y vengo del Mizukami. Eu son Adrián Liz López e veño da Escola Deportiva Xiján. Bueno, chicos, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa era o que vos esperabades? Yo esperaba quedar primero porque suelo quedar primero, pero compitió muy bien Adrián y me ganó. Eu non o esperaba porque Fabio soeme ganar, pero saliron as cousas ben e conseguí quedar primeiro. Por suposto, ao final, cada competición é unha incertidumbre, verdad? Nunca se sabe o que pode pasar nun combate, verdad, chicos? Sí. E como vos atopastedes nos combates de hoxe? Credes que houve moita dificultade ou foron fáciles? El primero fácil y el segundo ya me costó. Difíciles, son rivales moi bons, pero encontreime bastante ben, bastante tranquilo. Genial, iso é importante, pasalo ben e estar tranquilos. Bueno, chicos, pues a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A mis entrenadores y a mi madre. Eu aos meus amigos, a miña familia, ao meu treinador Cristian, que sin el non podría gañar hoxe, e sobre todo un amigo que me estuvo apoiando moito estes días, que se chama Mateo. Genial, pois dende aquí, para todos eles, para Mateo, que seguro que nos está vendo, moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Gracias. Grazas.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 34 kilos. Moi boas tardes, chicos. Contádenos como vos chamades e de que club vides? Martín Menéndez Manso, do Karate Narón. Roy Bouso Barca, da Escola de Karate Franza. Luis Martínez Losada, Karate Club Macedo. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas e por facer tan ben os combates de hoxe. Supoño que estaredes os tres super contentos. Sí. Sí. Como vos atopaches nos combates de hoxe, chicos? Credes que foron moi difíciles pasar as rondas? Un pouco. Bueno, a segunda sí. Un pouco. Un pouquiño, verdad? Unhas un pouquiño máis, outras un pouquiño menos. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Pois ganar. Combatir. Por suposto. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar a medalla? Pois a mi familia. A miña mai. Aos meus pais. Genial. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Grazas. Gracias. Genial, chicos, muchas gracias. Podéis salir por aquí si queréis. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino máis de 34 kilos iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Axel y vengo del Gin Sport. Me llamo Lucas y vengo del Xinzo de Limia. Bueno, chicos, darvos a noraboa aos dous o primeirísimo por facer tan ben os combates e conseguir esta medalla. Grazas. Gracias. Bueno, supoño que estaredes contentos, non? Sí. Sí. Esperabades conseguiros estas medallas ou foi unha sorpresa? Pues la de kata sí, la de kumite no tanto. Foi unha sorpresa. Bueno, chicos, e como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foron combates moi difíciles? Sobre todo el primero de kumite. No. Uns un pouquiño máis, outros un pouquiño menos. E que foi o que máis vos gustou do campeonato? Estar con los amigos y pasármelo tan bien. Estar con mi hermano por segunda vez en el campeonato. Genial, chicos. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar a vosa medalla? A mi entrenador, a mis amigos y a mi familia. A mi familia, al club y a mi hermano. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Grazas. Gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 40 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi buenas tardes. Buenas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro, dicídeme como vos chamades e cal é o voso club. Simón Conde Tejada y mi club es el Club de Maceda. Pedro Blancaneiros e Remo Can. Chámame Mateo e son do Club Karate de Valga. Bueno, chicos, noraboa aos tres por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Supoño que estaredes todos moi contentos, non? Sí. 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 Como vos atopaches hoxe no tatami? Estabades moi nerviosos antes de salir? Yo un poco bastante, pero después me relajé. En el primer combate sí, pero luego ya se perdieron. Un pouco, nalgúns. Claro, un pouquiño. Eses nervios antes de salir sempre nos afectan un pouquiño, verdad? Pero despois van marchando. Bueno, chicos, pois dicídeme que foi o que máis vos gustou deste campeonato. Pues lo que más me gustó es estar con mis compañeros y la medalla. Que todos mis compañeros me apoyaran en los combates. Estar con los compañeros y la medalla. Genial, chicos. Pois xa por último, a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Pues yo se la dedico a mi padre, a un amigo mío y a mi madre. A mis padres, a mis hermanos y a un amigo mío. A mi familia y a mis profes. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. Moitas grazas. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con nosa medallista de ouro na categoría de comité infantil masculino menos de 45 kilos. Moi boas tardes. Buenas. Bueno, primeiro, contanos, como te chamas e cal é o teu club? Me llamo Martín Vilariño Martínez, vengo de Santiago y mi club es Abaloncay.
Bueno, Martín, enhoraboa por esa super medalla de oro. Supongo que estás muy contento. Hombre, sí, he peleado bien, he luchado bien. Luego me han dado mucha atención mi coach. Además, siempre me motivé con decir que mis amigos dicen que el karate no cansa, pero cansa un montón cada combate. Sin ninguna duda, desde aquí todos podemos confirmar o gran esfuerzo que es estar combate tras combate loitando, ¿verdad? Sí, hay que luchar hasta el final, nunca hay que rendirse. Hasta cuando vas perdiendo por mucho tienes que atacar, y cuando vas ganando pues a defenderte como sea. Totalmente de acuerdo. ¿Ti cómo te atopaste en los combates? Pues algo nervioso, porque ya algunas veces ya contra los que me había enfrentado ya había perdido, y pensaba que iba a volver a perder, pero se ha dado la sorpresa. Además es una cosa curiosa porque el antiguo campeonato yo estaba en el, ¿cómo se dice? En el iniciación, y gané la de oro, y justo el siguiente campeonato con avanzado vuelvo a ganarla. Es raro. Sí, señor, aquí nótase que o teu esfuerzo está dando sus frutos, ¿no? Sí, me esforcé hasta el final, las motivaciones me ayudaron mucho y nada, el siguiente campeonato a volver. Pues claro que sí, Martín, a seguir así. Contanos, además, ¿qué fue lo que más te gustó de este campeonato? Pues me gustó bastante los combates, hablar con amigos, jugar a todo. Me ha cansado un montón, no puedo más, pero estoy bien, estoy feliz. Iso é importante, pasalo ben e estar sempre moi feliz. Contanos, Martín, a quen lle queres dedicar esta medalla? A mis padres, a mi coach y a mis profesores que me han hecho entrenar duro hasta hoy para hacer lo que hago. Perfecto, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo, vémonos na próxima. Sí, y una cosa, sempre Celta.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite alevín masculino menos de 36 kilos. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? De Docodo. O meu nome é Alejandro González Fernández e o meu club é o Squash Santiago. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhorabuá aos dous por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes os dous moi contentos. Grazas. Sí. Bueno, chicos, contádenos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Un pouco. Bastante. Bastante, un pouquiño máis, un pouquiño menos, depende, verdad? Estabades nerviosos antes de salir? No. Estou moi nervioso. Tamén un pouquiño, verdad? E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Cata. A mí, non sei, participar nas dous Canauro, en Cata e Plata en Kumite. Por suposto. Bueno, chicos, pois a quen lle quedes dedicar esta supermedalla? A mi abuela. Eu vou dedicar a miña irmá. Pois dende aquí, para esa abuela que nos está vendo e para esa irmá que tamén que seguro que nos está vendo a nosa entrevista. Moitas grazas, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Hasta logo. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite alevín masculino menos de 34 kilos avanzado. Moi boas tardes, chicos. Hola. Hola. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa por conseguir estas super medallas. Grazas. Muchas gracias. Contádenos, cal é o voso nome e cal é o voso club? O meu nome é Tiago Blanco Calvo e o meu clube é Docodo. O meu nome é Roque Martínez Pena e sou do club Karate LN, Lantes Naveiras. Bueno, chicos, supoño que estaredes contentos con estas medallas. Sí, moitísimo. Moitísimo. Como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Sí. Moi. Moito, verdad? Houve moitísima competencia. Estabades nerviosos antes de salir? Sí, moito. Mucho. Tamén moito. E contádeme, que foi o que máis vos gustou deste campeonato? A parte de Cata. Estar con mis compañeros. Genial, chicos. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia, aos meus amigos e aos meus entrenadores. A todos los que no pudieron venir, a mi amigo que tenía una comunión y no vino, y a mi abuelo que le encantaría venir pero no puede.
Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Moitísimas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Atopámonos con noso medallista na categoría de kumite alevín masculino menos de 28 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas supermedallas. Gracias. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? O meu nome é Alejandro e veño do Karate Club Maceda. Bueno, Alejandro, foi unha sorpresa para ti conseguir estas medallas ou xa o esperabas? Xa o esperaba. Estabas nervioso antes de salir a competir? Sí, moito. Moi nervioso, pero bueno, o importante é que o fixeches igualmente super ben, verdad? Sí. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? Pasarlo bien e estar con mis amigos. Y bueno, las rondas. Por suposto, aquí sempre o pasamos todos genial. Contanos, a que lle queres dedicar estas medallas? A mi madre, a mi padre, a mi hermana, a mis abuelos y a nadie más. Xa está, esa nos chega. Moitas grazas, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite alevín masculino máis de 34 kilos. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas super medallas. Moitas gracias. Moitas grazas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámome Gael e veño de Xotocán Club Xinzo. Chámome Hugo e veño de os Squash de Santiago. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foron moi complicados? A ver, o primeiro contra il foi un pouco complicado, porque meteu unha patada de 3 puntos, entonces tuven que remontar eso. Perdí contra el, pero me puxo alegre porque ganei bronce, esta medalla. Te quise dar la mano porque eres moi bo. Claro que sí, así dá gusto, chicos, así dá gusto levándonos tan ben. E bueno, que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Que estuve con meu irmão en Cata. Que estuve con una profesora nueva. Genial, chicos. Pois a que lle queredes dedicar estas medallas? A miña cadera, os meus abuelos, a miña nai e o meu pai. Ao meu irmán e a miña tía boa porque morreu de cáncer.
Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Alevín femenino avanzado menos de 32 kilos. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa ás tres por facer tamén os combates e conseguir estas supermedallas. Grazas. Moitas grazas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Ariadna Álvarez Guadarrama, del club Gin Sport. Lara Álvarez Ocampo, do club Gin Sport. Carmen Sendán Penín, do club Xiján. Bueno, chicas, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Más ou menos. Regulinchi. Mais ou menos. Mais ou menos, algúns un pouquiño máis, un pouquiño menos. Estabades nerviosas antes de salir? Sí, y mucho. Moito. Un pouco. Un pouquiño, moito. O importante foi que igualmente fixéchelo super ben, verdad? Sí, E que foi o que máis os gustou deste campeonato, chicas? pues estar con mis amigos e amigas, participar y en los combates cuando estaba en los combates y haciendo las catas y en los combates haciéndolos. Participar e tomar a comida. Competir e pasármelo ben. Genial, chicas. Pois xa por último, a que lle vamos a dedicar estas medallas? A mi familia, a mis amigos y amigas, a la gente que me quiere y a estas dos de aquí. A miña familia, a meu entrenador, a Héctor, a miña avoa, a Ari, a Carmen e a nadie máis. A miña familia, os meus amigos, a Ari, a Lara e sobre todo a miña nai porque non pudo estar neste campeonato. Me faltou un. A miña nai. Genial, chicas. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata logo. Ata a próxima.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de comité infantil femenino menos de 36 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro, darche a noraboa por esa medalla de prata. Grazas. Cántanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Meu nome é Ane e vou no club Helenos. Bueno, supoño que estarás contenta con esta medalla. Moito. Xa o esperabas ou foi unha sorpresa? Foi unha sorpresa. Genial, e como te encontraste nos combates? Estabas moi nerviosa antes de salir? Más ou menos. Mais ou menos un pouquiño, verdad? Sí. E que foi o que máis te gustou de vir a este campeonato? Pois divertirme. Iso é o máis importante de todo, divertirnos e aprender moito, verdad? Exacto. Genial, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A meu profe Joni, a Patri e a meus pais. Genial, pois dende aquí, para todos eles, para Joni que nos ve todas as entrevistas, moitas grazas, ata a próxima. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de comité alevín femenino menos de 26 kilos. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro, darche a noraboa por conseguir estas super medallas, tanto en comité como en cata. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Eu me chamo Vera e veño do club Gin Sport. Bueno, Vera, como te atopaches nos combates de hoxe? Crees que foi moi difícil pasar as rondas? Non foi moi difícil, pero tampouco foi moi fácil. Intermedio, verdad? Un pouquiño máis, un pouquiño menos. Sí, Estabas nerviosa antes de salir a competir? un pouco. Un pouquiño tamén. E que foi o que máis te gustou de vir hoxe a competir a Cedeira? O que máis me gustou foi poder estar cos meus amigos, co meu irmán, e gañar esta medalla de ouro, porque non me o esperaba, porque era o meu segundo campeonato de comité. Genial, genial. Con este resultado eu tamén me iría super contenta para casa, verdad? Sí, Pois a quen lle queres dedicar estas medallas? a miña familia, aos meus avós, a miña madrina que vive en Barcelona, ao meu padriño, a todo o colexio, a Domi, a Carmen, a Lara, a Ari, a todo o club Gin Sport e tamén a un neno que se chama Carlos por axudarnos a non estar nerviosas e por especial ao meu irmán. É moi bo comigo. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e vémonos no próximo campeonato. Sí, Ata a próxima. adeus. Moi boas tardes a todos e a todas.
Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de comité infantil femenino avanzado máis de 42 kilos. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro, darche a noraboa por esta super medalla de prata. Gracias. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? O meu nome é Aroa e o meu club Xijan. Bueno, Aroa, contanos un pouquiño, como te atopaches nos combates de hoxe? Pois moi contenta. Moi contenta, normal, con estes resultados dá gusto, non? Sí, Estabas moi nerviosa antes de salir? un pouco. Un pouquiño tamén. E que foi o que máis che gustou do campeonato de hoxe? Pois estar cos meus amigos e ganar. Por suposto, así dá gusto. Bueno, Aroa, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A miña familia e a unha amiga do club. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e vémonos no próximo campeonato. Adiós.